Boas tardes, bons días, boas noites, a según sexa a hora que vos vexades este vídeo. Estou en Cartelle, nun sitio que me facía unha enorme ilusión de poder compartir con vos, sobre todo, unha tradición que hai neste lugar. Estou no Santuario das Maravillas, repito, Concello de Cortelle, aquí nas terras de Celanova. Creo que isto pertence tamén á comarca de terras de Celanova, Cartelle. Pois, dentro un pouco, teño que agradecer a dúas persoas que estaban aquí arreglando na iglesia a atención que tuveron en permitirme gravar este vídeo antes de que aquí se celebre o culto, porque logo hai máis xente e eu non podría pararme o mellor tan a detalle a facer as fotos, nin a poder compartir con vos o lugar. Neste sitio, cando procesiona a Santa dentro dun pouquiño, desfilan, acompañan a Santa estes ramos, se chaman ramos, me dixeron, decorados en bolas, lazos de colores e, sobre todo, tamén figuran uns monecos, non? Son dun tamaño, quizás, aquí se apete, son un tamaño considerable, verdad? E dan unha singularidade a procesión. Eu algo desto parecido teño visto en algún lugar de Galicia, en algunha procesión que dicen os entendidos que se é un culto a fertilidade anterior ao cristianismo. Non o sei, pero si algo parecido de unhas ramas de árboles con lazos de colores e bolas, o teño visto lá contra a zona do Paradanta. Agora non se me ven á cabeza o sitio. O que si hai algo moi parecido é en Pomar, cerca de Lisboa, en Portugal, na procesión dos taboleiros. En vez de levar sobre unha vara, esta configuración, esta composición, se leva un tocado sobre a cabeza. Claro, que é unha procesión multitudinaria de centos de miles de personas e miles de figurantes, de personas que levan esa decoración sobre a cabeza. Pero o importante é ver isto, e agora dentro un pouco, se o tempo acompaña, iremos a procesión ata unha cruz que hai aquí cerca, sale a Santa, a Virxe das Maravillas, esta figura que representa a Virxe das Maravillas. Antes procesionaba, según dixeron, acompañada desta figura que era o neno Xesús. Agora, por motivos de que está, por decirlo de alguma maneira, delicada, e que se pode dañar, a figura solamente se queda aquí no templo. Bueno, deixo-vos. Vede os ramos estes que son realmente espectaculares. E despois, dentro un ratiño, vemos a procesión coa Santa que vai sobre un carro e contamos algo máis de onde estuvo esta Santa, que pasou para que se venere este. Non vos dou máis a vara. Veña, ata logo.